Hai 43 anos, Salvador Cores, o Manso, e Máximo Patiño fundaban Vilaxoán Canta, unha agrupación que cada sábado das festas do Carme fai cantar a todo o pobo vilaxoanés. 43 anos despois, o Manso anuncia a súa retirada. A razón deste paso tan importante son problemas de saúde. Despois de 43 anos, al pie del cañón, sendo cofundador con Máximo Patiño del fenómeno social Vilaxoán Canta, por motivos exclusivos de enfermedad, operación de coluna y por edad, me veo obligado a dejar Vilaxoán Canta. Tras toda unha vida dedicada á agrupación, o Manso quedase co fenómeno social no que se converteu Vilaxoán Canta. Dábame a satisfacción de participar e dirigir media vida un evento xunto con Máximo Patiño, volvo a repetir, que somos os dous fundadores de Vilaxoán Canta, de deixar un evento dun fenómeno social, que converteixo nun fenómeno social. De todos os bons momentos vividos, hai un ao que Salvador Cores garda un cariño especial, que é a homenaxe en vida que lle deu o pobo de Vilaxoán. No ano 2005 fixerme un homenaje multitudinario, que xa digo, foi promovido multitudinario, en Casa Rosita, que asistiron unhas 350 personas e non había sitio para máis. E esa foi a maior satisfacción que me fixeran un homenaje en vida, e que me recibieran en Vilaxoán cunha misa, un grupo de gaitas, e non teño palabras para eso. A dirección de Vilaxoán Canta será agora para Álvaro Cardalda, que dende hai uns anos xa colabora ca agrupación. O Manso deixa a dirección, pero axudará en todo o que necesiten. Sempre pode mellorar a cousa, non obstante, mentre eu teña poida ir a Vilaxoán, cando el me necesite, estou á disposición dela, máis do pueblo de Vilaxoán. A pesar de deixar Vilaxoán Canta, Salvador Cores non se desliga da música. Os problemas de saúde impídenlle dirixir a agrupación vilaxoanesa, pero seguirá participando en Manso Amigos e na Coral Parroquial de Tremoedo.